son varios os colectivos que nas últimas xornadas se teñen pronunciado en contra dese paso feito ou dado en Fitur, non? Que se presente ali antes de coñecela aquí. Sí, porque realmente estábamos agardando que se coñecera a documentación, que fora algo que dende a Xunta pois indicaran que se ia facer, que se ia coñecer antes no territorio como ia ser a candidatura, antes de entregala a UNESCO, pero ao final pois fíxose como se ten feito ao longo do tempo nesta candidatura. É unha sensación de ocultismo sobre o que se está presentando cando, como dicías ti, pois as persoas máis afectadas pola candidatura son as persoas que vivimos aquí. Entón, pois nós dende Interior Galego Vivo o que pedimos é que se coñeza efectivamente esa documentación. Por eso pois o pedimos neste caso nos concellos que llo exixan a Xunta. Que se entregue toda a documentación que se remitiu ao Ministerio e este a súa vez entregou xa na UNESCO. Agardabades un pouco as asociacións, por exemplo, involucradas na Federación de Asociacións da Ribeira Sacra, agardabades ter ese documento por se había posibilidades de presentar pois algunha reclamación ou facer algunha aportación máis para completar o expediente. Será un pouco o voso fin, non? Sí, porque tamén as asociacións que participaron nos encontros escasos, participativos que houve, que se fixeron tarde, e a verdade é que non tiveron tampouco a afluencia esperada, pois sí que é certo que se fixeran algunha suxestión, pero claro, non coñecer a documentación é imposible saber si estas se recolleron, e tamén é incluso imposible determinar si o rigor científico da candidatura está acadado, porque o único que coñecemos é notas de prensa, que nos parece que pois fai unha candidatura tan ampla que mixtura moitos elementos e que é difícil que se consiga pois recoñecer o valor singular dun territorio tan amplo que nin sequera un territorio histórico e con tantos elementos, pero en fin, é que tampouco podemos dicir nada porque ao descoñecer absolutamente todos os documentos é moi difícil poder especular. Bueno, que é certo que ten moito apoio institucional, moito apoio político, digamos, pero que as asociacións que traballades neste ámbito, a que no seu momento se vos consultou, quixo que participarades ou quixeron que participarades, agora non se ten en conta para facer a valoración final antes de entregala definitivamente, non? Sí, a min non me consta que a ningunha asociación lle chegara a documentación, e tampouco, pois, dende logo aos concellos, ou se lles chegou non la fixeron chegar. Entón, sí que vemos esta disparidade. Hai un apoio institucional moi potente, mesmo que se viu na feira como o alcalde de Madrid agradecía que se retirara a candidatura para que fora antes a de Madrid. É todo máis complexo que eso, pero o que vemos é que hai neste tipo de procesos un apoio institucional moi amplo, pero non hai unha vontade real de implicar a cidadanía, que, por certo, é algo que a UNESCO valora nestes procesos de patrimonio mundial e non se está facendo. Citabas precisamente o alcalde de Madrid na presentación da candidatura en Fitur, e mesmo na Casa de Galicia interviu o alcalde de Madrid para amosar o seu apoio a esta candidatura. Fixo un comentario que está causando grande polémica, ou polo menos está provocando moito debate, non? De que agradecía a candidatura da Ribeira Sacra que no seu momento se retirara para facilitar que puidera entrar a candidatura de Madrid Paseo de la Luz. Decía o presidente da Xunta que non foi exactamente así, que se sacaron as súas palabras de contexto, que nada tuvo que ver a retirada da candidatura da Ribeira Sacra, en nada se fixo para facilitar a candidatura madrileña, pero bueno, aí hai suspicacias para todos os públicos, non? Sí, a ver, eu creo que hai un pouco de todo, porque é certo que se priorizou a candidatura de Madrid e que o Estado español pois opta sempre por unha candidatura, non vai levar dúas. Entón, nese caso, houve unha priorización clara de Madrid Paseo de la Luz, que tampouco, polo que coñecemos, eso significou nada, un cambio ali neste espazo dos museos de Madrid, máis que unhas placas que hai colocadas con patrimonio mundial. Pero, en fin, que aparte diso de que houbera unha priorización da candidatura de Madrid, é certo tamén que a candidatura anterior presentaba moitas eivas que foran sinaladas polo propio ICOMOS e que, en teoría, se iban corregir nesta nova xeira, pero pois como non coñecemos a documentación, non sabemos cal é a orientación na mesma. Si sabemos, isto sí, que se chama Ribeira Sacra, Paisaxe da Auga, porque o que sí que foi certo que dende o primeiro momento foi incuestionable este enfoque da Xunta. A Xunta presentou este enfoque e nin sequera nos procesos que supostamente ian ser moi participativos se puido cuestionar.
non había, partíase xa de que isto ia ser así e punto. Ao final é porque todos estes procesos de declaración de patrimonio mundial se cociñan ao máis alto nivel con determinadas características, se fala cos expertos que o van a avaliar, entón, pois, ao final o que ten menos que decir son a xente que vivimos no territorio. É ben triste porque teóricamente é para fomentar que un territorio prospere, pero o que nos atopamos é que cada vez hai menos servizos sanitarios, que había aí este problema das mamografías que denuncia a FIGA no Hospital de Monforte, cada vez, pois, como vemos no ensino, estánse recortando profesorado nos colexios rurais, entón a xente pregúntase patrimonio mundial, pero en que me afecta a min no día a día se cada vez teño menos servizos. Por eso tamén nos creemos que eso explica o baixo apoio social da candidatura. É lógico, non? As autoridades falan de boas sensacións, de boas expectativas de cara a 2026. Eses expertos da UNESCO, eses avaliadores visitarán, pisarán este territorio ao longo deste ano. A candidatura está entregada xa na UNESCO, que ao final é quen ten a última palabra. Imagino que xa non hai posibilidades de que se atendan as peticións que plantexades vos e outros colectivos, como o Sorriso de Daniel e outros máis, non? Miraremos a ver se no proceso agora hai algún espazo para mellora. Entendemos que sí, que hai que teñen aí algún espazo para introducir cambios, porque aínda ata 2026 non vai definitivamente a candidatura ao organismo que decide se é ou non patrimonio mundial. Pero en todo caso, de que xa a Xunta tiña unha idea predeterminada, tirou para adiante con ela independentemente do que pensara a poboación ou das achegas que fixera, e se lle dan, pois, será algo que teñan traballado porque se teñen reunido cos expertos da UNESCO a nivel internacional, hai congresos internacionais e conseguirán sin apoio da cidadanía, pero bueno, ao final o que se busca, temos a sensación é crear unha marca que dea un gran impulso turístico, pero o problema é que ese impulso turístico non vai acompañado dunha planificación necesaria para que ese aumento do turismo redunde en beneficios pois para toda a economía e toda a cidadanía, porque se ti colocas este territorio aínda máis no mapa a nivel internacional e non tes preparado previamente o terreo, podense dar casos pois de desbordamento que ao final pois seña negativo tanto para a economía como para o medio ambiente como ao final para toda a xente que vivimos aquí. Por eso, nos o que pedimos é planificación, coñecemento do territorio, implicación da cidadanía e conexión dos distintos sectores económicos, pero o que vemos é que simplemente é unha carreira cara adiante que non sabemos se vai chegar ao seu objetivo. Bueno, en todo caso, falabas da Xunta e Goberno Central, porque ao final están todos a unha neste proxecto. Conta co beneplácito do Ministerio, o propio embaixador de España ante a UNESCO foi quen fixo a entrega e, de feito, España só terá unha candidatura para presentar en 2026 que será únicamente a da Ribeira Sacra. Un pouco, políticos de todas as cores deberían abrirse máis á cidadanía, que é un pouco que vade reclamando vos ou que estade reclamando nestes momentos e seguida reclamando dende o minuto 1, ou fixestes e seguides nelo, non? Sí, penso que Inter Galego Vivo sempre estivemos nesa reivindicación, por eso agora antes deña algo, pois, que pode ser un paso pequeno, pedimos, mira, se os concellos poden pedir a documentación e expoñela ao público, pois no que é no seu territorio. Ademais, aproveitan para recoller das parroquias necesidades que hai no territorio, que son moitas, pois nos o que ímos pedir hoxe, por exemplo, no pleno de Sober, imos pedir eso. Moi ben, bueno, pois que se expuña ao público a candidatura é o que se reclaman por parte das agrupacións que forman parte de Interior Galego Vivo. Hoxe tedes pleno aí no Concello de Sober, precisamente ti como representante de Agroma Sober, onde mesmo denunciabas, xa cambiando de asunto, o mal estado no que se atopa a estrada provincial de Sober a Canaval. Non sei se iso vai tamén ao pleno de hoxe, un pouco pedides que a Diputación interveña rapidamente sobre a mesma. Sí, levámoslo tamén como un rogo ao goberno local que pois é unha estrada moi estragada por fochancas, pero tamén porque desborda a auga aí nun punto, está inundada, entón canto menos. Sabemos que en teoría se vai arreglar por parte de Adif cando rematen as obras da estación de Canaval, que tamén se están alongando máis do previsto. Pero mentras eso non se fai, pois habrá que tomar medidas para polo menos avisar do perigo, porque é moi perigoso cando está encharcado, pois fai aquaplaning, hai fochancas, é unha carreteira, é unha estrada bastante transitada. E a cambio, pois nós tamén criticamos que mesmo onte coñecíamos que nese suposto Parque Central de Galicia, en Antas de Ulla, pois Tomé está impulsando un proxecto que máis ben é como un aparcadoiro no medio dun bosque
non necesita nada, ninguna intervención, pero estáse ali pois facendo un mamotreto con cemento que non vai a reparar as estradas provinciais que o necesitan. Bueno, pois aí quedamos a queixa e queda esa iniciativa que levades hoxe ao pleno. Algo máis que destacar da sesión plenaria de hoxe no teu concello, Paula? Bueno, pois vai propoñer ao goberno local cambiar o nome da rúa onde está o colexio, que se chama Camiño do Pazo, e poñerlle Maruja Mayo por a vinculación desta pintora coa familia que tiña en Naz, e nós imos apoialo, parecenos importante destacar as mulleres senlleiras que tiveran que ver con Sober ao longo da historia, o que sí que recordamos sempre que aínda segue pendente pois ter alguna placa ou algo visible para as persoas represaliadas polo franquismo en Sober. Tamén se podía dar ese paso. Pois aí quedan iniciativas que hoxe se verán no pleno que vai celebrar a Corporación de Sober e outras que a nivel máis xeral no ámbito da Ribeira Sacra se reclaman dende este colectivo ao que pertence a Groma Sober como a Interior Galego Vivo.